Viña aquí lavar as tripas cando mataba o porco. E mataba tres porcos. E viña a lavar esta fonte porque era agua limpia. E viña beber e cando tiñamos sede pasábamos pa a leira pa beber e collíamos botellas de auga e levábamos pa a leira. A ver, eu chámome Maruja, son de Pedrouços e teño 76 anos e acordo sempre a fonte botar auga por tres sitios. Aquí regaban o millo e regaban as leiras, os prados. E de verán, durante a sequía do verán, 2 meses ou 3, tapaban o pozo. Despois non, e regaban con el. A fonte da Agramentiña é a auga que é máis sabrosa que ningunha de cantas hai por aquí, eh? Na miña casa decían que era porque era moi fina a beber, que se encontraba moi fina, eu oía na casa. A mí gustábame, pero aos da miña casa ainda lle gustaba máis. A agua viña de lá, que xa sabes de onde viña polo camiño ou polo rego, e aquí caía o picho e aquí tiñamos, eran os lavaderos que había, que non había outros lavaderos, e había aquí, agora xa a pedra, e outro do lado de lá. E eu tiña casa ali e viña lavar aquí que non había outra agua, ou ir ao río ou non había outra agua. E aquí xogábamos, aquí, cando éramos rapaces non había outros xogos. E xogábamos aquí, e estábamos por aquí todos, e hasta que era noite nin luz pública había. Chámome Carme, estou aquí no Picho do Rego. E teño 72 anos, fago, pasado mañán, eh? Fíxose sabrón, que na miña casa tiñamos Tamén nós a fixaron un molde con un tablas molde e despois de cortábamos madeira os para facer o tacos. xabón. E a grasa toda que ibas tirando das comidas era pa xabón. Sí, pero eu Sosa e a grasa. Era o que Grasa sí que a levaba. E batían, a batían, revolvían, a revolvían, e botaban nun maseiriño, como un maseiro de Sí, madeira. e despois secaba e despois E cortabas cando os estaba tacos. seco, cortábano. Son Nieves. Nacín en Pedrouços, crieime en Pedrouços e vivo en Pedrouços. Teño 79 anos. Que para lavar a la cara, acórdame que había xabrón da Toxa. Para lavar a cara. A máis lagarto. Os tacos de lagarto. Ahora que había que respetalo, é. Aquel xabón, xa había unha jabonera, unha cousiña para poñer o xabón, había que secalo para que non se derretera e acomodalo ali. E aquel xabón ao mellor botaba medio ano ou así. Bueno, Dios queira que non volvamos aos tempos de antes. Entonces, aquí eran as reunións, como viñan as señoras todas, a esa hora máis ou menos que daba a sombra da unha parra grande que había aquí, daba a sombra, e viñan todos pa aquí. E aquí había por onde sentarse, e aí había por onde sentarse, No, e estábamos aquí nunha era a reunión. divirtición que E tiña. despois, cando facíamos outras reunións da aldea, eran aí nun, No medio da chamábamos aldea. portal. Sí, no medio da aldea. Aí no medio da aldea. Pero a maioría era todo o verán estar aquí Todo neste aquí. sitio. O solador iba porta por porta. Tal día hai unha reunión no portal de Pedrouços. Viñan os veciños, ou imos limpiar a presa esa que che dixo hasta o xogo, para traer agua pa aldea. E os camiños do monte. E iban aos camiños do monte que había que arreglalos que os carros non subían. Xuntábamos todos aquí, porque os maiores contábanos historias do que pasaba e todo, pero todo aquí.